Un proxecto de lei aprobado recentemente polo Senado de Estados Unidos suaviza as restricións á exportación de alimentos e fármacos a Cuba e permite aos cubanos residentes en Estados Unidos viaxar unha vez ao ano á illa caribeña. Este relaxamento das restricións impulsado por Obama, equiparable en certo sentido ás medidas liberalizadoras introducidas hai meses por Raúl Castro, é un primeiro signo en moitos anos dun cambio de tendencia na política estadounidense cara a Cuba despois de que en 1961, tras o fracaso da invasión da Bahía de Cochinos, Kennedy e os presidentes que lle sucederon todo fixeron por derrubar o réxime de Castro, dando unha en 1000 voltas de rosca a un embargo que proporcionou a Fidel un sólido argumento para enrocarse e blindar calquer posibilidade de evolución política. Entre as razóns de Obama, movidas inicialmente por un loable pragmatismo, compre ter en conta dúas importantes. A primeira, a necesidade de mellorar a imaxe internacional de Estados Unidos. A distensión con Cuba, que agarda novos estos da illa, valle permitir recuperar e fortalecer a súa influencia na rexión. Sería un contrasentido que Washington abrira negociacións con Irán, con Hamas, con Pyongyang e ata cos talibáns moderados e persistir en non facer xesto algún de apertura cara a Habana, especialmente nun momento en que o veciño do norte non goza de moita popularidade na zona, axitada por líderes como Chávez e con poucos gobernos afíns. Por outra banda, compre significar o importante esforzo diplomático realizado por Raúl Castro nos últimos meses, sumando apoios contra o embargo en América Latina, abrindo as portas do diálogo coa Unión Europea e ata posibilitando o retorno de Rusia ao Caribe. A perspectiva estratégica impón os seus correctivos, pero tamén a económica, xa que son moitas as empresas estadounidenses que agardan impacientes a oportunidade de desembarcar na illa para aproveitar unhas oportunidades que agora, en tempos de crise, adquiren un maior valor. Obama vai participar no 5º Cumio das Américas que se reunirá en Cuba, na illa de Trinidade a mediados de abril. Será o primeiro presidente estadounidense en asistir. É unha mostra de respeto que abre outras posibilidades de relación. Ao sur do Río Grande xa non se conforman con menos.